Triunfo de mérito do Boiro para seguir ascendendo na terceira federación. O Noia non puido co Arousa, que lle remontou para deixar os 3 puntos na lomba. A sétima xornada da terceira federación deixou unha gran dose de emocións para os equipos da comarca. O Boiro encadea 2 vitorias seguidas e fíxose co seu primeiro triunfo da temporada na casa, logo de impoñerse nun duro encontro co Silva. Peor sorte tivo Noia, que comezou con bo pé o seu duelo co Arousa, aínda que os locais amosaron porque son un dos favoritos da categoría e remontaron para deixar os 3 puntos na casa. Os boirenses sabían que o seu rival non ia poñer as cousas fáciles, a pesar de ser o último clasificado. En os primeiros minutos do choque, os locais e o Silva gozaron de ocasións. O Boiro foi carburando e comezou a xerar máis perigo, rozando gol en varias ocasións. Sen embargo, o 0-0 inicial seguía reflectindo no marcador de Barraña ao finalizar os primeiros 45 minutos de xogo. O Silva arrancou con ocasión e o Boiro respondeu, pero sen atopar o camiño ao gol. O movimento tras o paso por vestiarios deu paso a un xogo máis trabado. Os adestradores introduciron cambios e os de Tizón deron coa tecla. No minuto 82, Josi centrou o corazón da área e Iago Martínez mandou o esférico ao fondo da portería visitante logo dun gran testarazo. Borja Rey detivo os intentos do Silva por igualar de novo o encontro e o Boiro sumou 3 importantes puntos que o colocan sétimo tras sumar o primeiro triunfo da temporada ante a súa afección. O que non puido volver a gañar foi o Noia, que visitou un dos campos máis temidos da terceira, a Lomba. Sen embargo, a tarde comezou ben para o conxunto adestrado por Alberto Mariano, que tomou as rendas do encontro e tivo as ocasións máis claras. O dominio era visitante e quedou confirmado no minuto 16 co gol de Diego Fuentes, que adiantaba os brancos. Os dous equipos xeraron novos achegamentos, pero foi novamente o Noia o que golpeou no minuto 28. Marcos Piñeiro aproveitou un erro dos arousáns para ampliar a vantaxe do seu equipo. Pero na segunda metade viuse outro encontro. O Arousa fixose co esférico ante un desconectado Noia e no 57 comezou a remontada. José Palmas puxo o 1-2 e no 59 Antón Concheiro igualou o duelo. O Arousa quería máis e no 77 deulle a volta ao marcador co 3-2. Lonxe de conformarse, no engadido conseguiu 2 tantos máis para facer o 5-2 final. Dura derrota do Noia que pecha a xornada no 13º lugar da clasificación.